Vedes aí ese faro, esa luz verde, ese o faro de Carracuído, de Laxes ou das Serralleiras. Polo norte hai unha pedra aí máis ou menos que se chama Negra, pois inexplicablemente e diante do asombro de mariñeiros de Cangas, Moaña, Baiona que estaban traballando por aquí, espetouse aí. Non había néboa nincunha, iso sabémolas pola hemeroteca, por el pueblo gallego, faro de Vigo contra outra cousa. Non morreu ninguén, ian 58 pasaxeiros e 98 tripulantes. Era dunha compañía inglesa, da Nelson Lines, que tanto levaba xente para Sudamérica, facía ruta Río de Xaneiro, Montevideo, Buenos Aires, Montevideo. Era un barco, inda que era o ano 29, tiña cámaras frigoríficas, os propietarios tiñan granxas en Argentina para abastecer a metrópole de ovellas, de años, de galiñas de Bresford, de razas seletas de gado vacún, e non chegou máis, foi irrescatable. Hai boas fotos dun fotógrafo de Baiona, de Aurelito Realar, e fotos no arquivo Pacheco, publicadas tamén no Faro de Vigo. Cando hai un afundimento non están sós, inda que sea de noite, haxa un temporal, detrás está a casa consignataria, a casa armadora, a aseguradora, o consulado do país ao que pertence o barco, neste caso Noruega, do porto de Agesún, están en terra a Guardia Civil e Carabineiros, e a prohibición estrita de que os mariñeiros, sobre todo de Baiona, se acheguen ao barco a depredar, a roubar, a raquear. Era o ano 29, o ano do crack da bolsa de Nova York, e o crack, a caída en picado da economía mundial, e daquelas películas americanas de pobreza extrema. Era o tempo de as uvas da ira, da novela. A pobreza era total en Baiona tamén. Entón as fotos que hai publicadas está rodeada de dúcias de jamelas de Baiona intentando roubar o que podía. Ese barco en Vigo cargara 573 metros cúbicos, 573 toneladas de conservas de xabón, de salazón e de outra cousa que nunca se mirara en Baiona por cantidades. Caixas de xabón da Toxa. Saía a escuma polas portas das casas pobres de Baiona. Espiollouse Baiona inteira gracias ao fundimento do barco. Hai casas en Baiona con cuberterías de prata deste transatlántico, era un transatlántico, inda que tamén tiña uso de barco de carga. Outros periódicos, Faro de Vigo, defende que había néboa, defende que o porto estaba ben sinalado a entrada. Hai moitísimas protestas de autoridades portuarias. Hai unha carta ao periódico dun home que foi alcalde de Baiona, de Vicente González Cadilla. Hai entrevista e carta a Policarpo Vilar, bo patrón Cariga, bo patrón, experto patrón de Baiona. Estaba mal sinalada a entrada a Baiona. Isto foi o 9/9 do 29. O mesmo ano, do 24 para o 25 de decembro, un día de temporal, un barco máis pequeno co anterior, que viña cargado con 500 toneladas de bacallau para un comerciante da Rúa Colón en Vigo, para Evaristo de Vicente. Ese barco, o Aslao, en vez de entrar pola boca norte, veu por fora da illa, por fora de Sías, en vez de entrar en Vigo, iba a entrar en Baiona, e bateu nesa restinga de pedras que vos dixen antes, que en vez de estar leste-oeste, está norte-sur,
os carallóns e bateu no poste do norte dos carallóns. Bateu, afundiuse, morreron e apareceron 4 corpos o día 26, o día seguinte, e o 26 de xaneiro xa do ano 30, o que apareceron foron na Praia dos Frades, na Cuncheira, no xigante que se chamaba Sansón, debaixo da Virxe da Rocha, apareceron unha dúcia de corpos máis, voluntarios en Baiona, para axudar a recuperalos. No cemiterio de Baiona, á esquerda, está a tumba dos 9 mariñeiros que mataron pasando a Virxe da Rocha aos Rompeolas o día 16 de outubro do ano 36. Por iso vos dixen que había topónimos e talasónimos que tiñan data de nacemento. Desde o 16 de outubro do 36 o sitio chamase a Volta dos 9, 5 mariñeiros de Panxón e 4 de Baiona que por ter ideas políticas distintas ao novo réxime e asesinaron aí, e donde se afundiu o Pride, chamase hoxendía, vamos a pasar moi perto del, chamase o Mar do Pride.